e como que a compañera miña Mayra, concelleira, como nos, un dos retos foi a vivenda no Concello, aparte de outros temas, como o turismo, pero entonces, pues, gracias nos presentamos un proxecto no Ministerio o ano pasado, no Ministerio de Reto Demográfico, pues, para crear unhas bases, sobre todo na vivenda, tamén neste mesmo proxecto tamén foi turismo, tamén metemos, e as bases, pues, era crear unhas bases, pues, con este plan de vivenda que para levar con este plan, pues, coller uns objetivos claros que facer aquí no Concello. Desde, bueno, como explicaron os técnicos, pues, hai tres puntos claros: a vivenda ahora actual para poder vivir, a vivenda de alugar e despois tamén o que temos tamén moita, como salían aí nos planos, tamén moita vivenda en ruína. Tomar un plan, nos con este plan, pois iremos a administracións, iremos chamando ás portas para explicarlo os problemas que sufre este Concello. E nada máis, se queredes facer alguna pregunta ou alguna dúbida.